Todos ten calma. Pero entón petan ruidosamente na porta. Quen pode ser? Non, é monstro grande. Non vou abrir. Non o paso ben con el. Monstro grande sempre quere mandar, pero non me atrevo a dicirlle nada. Se eu teño unha idea, lle digo. Son as agachadas? É unha maxiña. Xa sei, xogaremos ás agachadas. Entón, monstro grande decide que me toca pandar e teño que pechar os ollos e contar e buscar. Nunca me toca agacharme, pero non me atrevo a dicirlle nada. Se fago un bonito debuxo, monstro grande esborrancha as follas e engurras e nunca volve a poñerlles a tapa os meus rotuladores novos, pero non me atrevo a dicirlle nada. E se lle digo que me estou penteando, mófase e bérrame. Está peideando. Pero non me atrevo a dicirlle nada. Monstro grande convénceme para que lle axude a amolar os monstruíños e ri cando choran. Pero non me atrevo a dicirlle nada. Rouba cartos todos niña nai. Pero non me atrevo a dicirlle nada. Ai, agora monstro grande volve petar. Entrará ainda que eu non queira e porá todo patas arriba. Teño que atreverme a dicirlle Non! Non me berres, monstro pequeno, só ia preguntarche se querías vir pescar. Non, ese é un beste e un mandón, xa non quero xogar contigo. Pero, querido monstro pequeno, intentarei portarme ben. Por favor, non me berres. Penso e dígolle... Entón terás que deixarme mandar ás veces. Non podes roubarme as ideas. Non me obrigues a pandar sempre cando xogamos as agachas. Non ocurres os meus dibuxos. Nin rompas os meus rotuladores. Non mintes dicindo que estou peideando. Non trates mal os monstriños. E non roubes do bolso de mamá. Prometesmo? Prométocho, por favor, deixa de berrarme. Entón abrolle a porta a monstro grande. Entre e merendaremos na miña casa. Sen eructar, Nin ruxir. nin cuspir pel de mazá por todos os lados. E logo oimos pescar. Eu pesco un peixe pequeno e o monstro grande pesca un peixe grande. Nunca antes o pasáramos tan ben xuntos. Pero se o monstro grande volve a poñerse parvo... Teño que atreverme a dicirlle... Non!